creo que perde Galicia si Feijóo decide dar o paso a ir a Madrid. Bueno, que a palabra non sei se perder, dende logo, creo que non o creo, creeron os galegos durante 4 consultas consecutivas, 4 maiorías absolutas que non as ten a día de hoxe, non se produciron en ningún sitio de España. Dende logo, ata o momento, Feijóo ten sido un gran gobernante en opinión da maioría dos galegos. Por lo tanto, si ao final, non sei, deixa de ser presidente da Xunta de Galicia, dende logo, deixaría de ser unha persona que, a to día de hoxe, dende hai casi 14 anos, ten sido un grandísimo presidente da Xunta de Galicia, na miña opinión e na opinión da maioría absoluta dos galegos.